Ola, moi boas tardes. Hoxe imos a falar cunha muller que, a pesar da edad avanzada que ten moita vitalidade, senón van a comprobar vostedes ao longo desta pequena entrevista que lle imos a facer a Justa Fernández Montesino. Ola, Justa. Hola. Como se atopa, en primeiro lugar? Pois bastante tempo agora, aparte de tantos anos. Temos que decir que ten 92, vai a cumprir 93, non? Cumplir 93 po 14 de outubro. E que lle parece se empezamos falando un pouco sobre a súa nenez, e onde naceu e onde viveu? Explíquenos un pouquiño todo eso. Pois nací na parroquia de Ambosores. Caseime e vim para a parroquia de Lousada. De Lousada, pois encontrei-me sola, enferma e velha, e tive que correr-me desde xunto dunha tilla, para xa. E agora vou estando aquí hasta que Dios o queira. Cantos anos tiña cando se casou? 27. E cantos fillos tuvo? 6, 3 de cada. Supoño eu que o pasou moi mal ao longo da súa vida. Explíquenos un pouquiño os Pois bastante, porque foi nos anos moi malos, nos anos de guerra, nos anos de fame. Pasei bastantes, pero pode dicir que me choraran os fillos de fame, nin eu non. Sempre me fun defendendo. E o meu home era da quinta do 33, apañou a guerra todita, volveu, gracias a Dios. Pero vai facer 20 anos que quedei viúva. Pero cadrei máis ben que morrer a xunta de mí, que nunca me morrer na guerra, non? Cantos anos estuvo o seu marido na guerra? Pois 3 anos. 3 anos, dobrou a guerra 3 anos. E 3 anos estuve, pois dos primeiros, e pois dos últimos que deu. Pois dos primeiros que se foi. En ese tempo vostede, claro, tuvo que traballar para poder... Pasar moitos traballos. Miña maiciña encima de 2 calladiños. E, sin embargo, valía má vida porque me atendía os nenos. E despois, pois, vai facer 53 anos que me morreu tamén. E os fillos, teño o maior, teño en Lugo. E despois outros teño en Villalba. E unha tilla, a tilla maior, a máis, un fillo teño en San Sebastián. E outras teño aquí, outras teño aí nas Pontes. E así, Unha cousa, Xusta, eu sei que me dixo un paxariño que lle gustaba moito a música de Manolo Escobar, é verdad? Pois sí. Pois sí. Gustalle cantar? Cantar quen? Vostede. Gustoume algún día, hoxe non podo. Non pode. Algún día, bueno, iba indo. E por que non se anima e nos canta unha canción agora? Porque non podo. Non pode. Hai que perdonarme. Si non se preocupe que está perdonada. Non podo, además poñome así un pouco emocionada, como é de razón, non? E por eso non podo. Despois, antes, bueno, bastante me gustaba cantar e bailar, sí que me gustaba. Bailar tamén, verdad? Pero, amigo, os anos pasaron, como por todos, non? Sí. O que se encontra agora novo, pois xa chegar a miña edad, se non morre antes, non? E así, Dígame unha cousa, Justa, que opina vostede dos tempos de agora? Nota, claro, hai moita diferencia, pero vostede pensa que está mellor agora, supoño que antes. Bueno, iso é según se colla a cousa. Eu penso que está mellor. E, sin embargo, os de agora, que todo o novillo, lles parece que se vivía bien mellor antes, pero non, penso que non se vivía mellor que se vive agora, porque éramos moi esclavos trabajando, moi esclavos. E moito traballo, moita, hasta non había limpeza como hai agora e todo eso. Agora vívese moi ben, agora vívese ben. E bueno, na vida da Franco non deixou de se vivir un casi nadiña mellor, pero pouco durou. Pero ben, así a todo vívese ben. Vívese ben porque basta que nas aldeas está quedando todo a monte, non hai que non hai que traballe, fan ben. E claro, cada un ten a súa opinión, e cada un simpatiza polo que le parece, non? Así que así é a vida. Entonces vostede pensa que a xuventude, a xente nova de ahora non quere traballar no campo ou non pode traballar no campo? Habrá algo de todo. Habrá algo de todo, porque hai moitos tampouco que
Anque queiren agora non hai, non poden, non hai aquela cousa de traballar como traballábamos antes. E ni non me extraña nada. Porque xa digo, eu pasei moitos traballos, e moitos máis na miña edade, porque din, non? Uns máis, outros menos. Pero eu da menos traballo ainda non fun. Pero, sin embargo, estou tranquila. Sí que bueno, acaboume moito a morte do home. Porque eu daquela fixérame da vida, fixéramos da vida, porque ele cobraba, e eu tamén, non? Estábamos ben, íbamos pelos fillos, onde queríamos, onde tal, e bueno, iso que cando me desfixen da vida, deixemos ter unha pequena bronca, porque eu non quería vender as vacas, bueno, eu estaba comprado naquilo, e íbame ben, e tivemos unha pequena bronca. Pero despois cadrei mellor polo que me dixo ver, porque empecé a vivir mellor, empecé a vivir máis a gusto, pois desengadeime, así é. Eu sei tamén, que me dixeron tamén, que vostede nunca estuvo enferma, nada máis que fai unha temporada que tuvo unha forte enfermidade, verdad? Moi grande. Bueno, así enfermedades como malas, podía ser en casa botar uns cuantos días ou tal ou cual, pero algo tamén causaba o traballo. E é que non se comía como agora. Non se podía comer como agora, porque, vamos, na crianza dos meus fillos foi nos tempos máis críticos. E había moita fama, había moita necesidade. Había que comer como había, como se podía, non? E así, bueno, agora esta enfermedade foi a que máis me castigou. Casi estuve 2 meses encamada. E sobre 2 anos que teño, pois, gracias á cuidanza. Así é, e os médicos tamén que me trataron bien. Pero non se pode queixar que ten vostede unha vitalidade asombrosa, senón ímolo comprobar agora. Isto fai no todo vostede? Isto? É moito máis do que non se ve, pero iso non ten que ver que non está aquí, non? O demais, eu traballei para Ferrol, traballei para un sitio que chama as Mozas, para Teideiro, para San Sebastián. Bueno, para Villalba, eu tiña trabajado muchísimo, además do que se dé. A ver, vamos a ver, por exemplo, isto que ten aquí, fai no vostede, non? Si, fixen todo. Creo que tamén fixe unha colcha grande, non? Si, grande, fixen 3, dúas van estar aquí e outra está ali colgada. 3 colchas grandes. Despois, o que non teño aquí para presentar son coquís enchidos. Por encher, parece-me que teño aquí un, sí. Que son dunha colcha. Sí. Está de encher, non? Un cojín. Sí. Sí. Que é igual que unha colcha que hai aquí, que hai esta colcha. Canto tempo lle leva a facer, por exemplo, un tapetiño así como a este, máis ou menos? Cousa que non podes decir, porque tixen a platos, cando podía, que non estaba continuo, porque tampouco non me resisto nin o estómago, nin ese mesmo. Entón, fomos facendo, para moitos sitios, moitas cousas, e moitos modelos que non os teño aquí, porque están polo mundo. Claro, claro. Ese mesmo. Pois millor que se lle recoñeza así, non? Con estas cousiñas que fai vostede. Gostaba muchísimo. Isto todo fixen agora. Desde que morreu o home, máis ben, desde que vim para aquí, antes canchillaba. Facía moito cando criei os fillos, porque de compra non había, e a cartos tampouco, e entón eu facía como podía na miña casiña, arreglábame como podía, e botaba liño como, vostedes non saben que era o liño tal vez. Pero pódenoslo explicar vostede. Pero o liño quedaba moitísimo que facer. Había que sembralo, gradalo coas vacas. Chamaban de tiñalo. Bueno, moi ben. Nacía de caniño. E despois había que montarlle as aguidiñas e deitalo todo. E despois había que arrancalo en presiñas, poñelo todo en presas. Despois tiñan o grau na punta da freda. Tiñan o grau, e entón aquel grau de unha cousa que se chamaban a ripa, e había que facer isto. Sacar do grau,
chamaban de baganas, había que ponerlo ao sol, sacar daquela semilla, e despois a ceba había que chamaban de estrigalo, leválo ao río. Telo pareceme que eran 9 días, levantalo, estendelo, telo uns cuantos días chamaban do tondal, aclareio e que se xogaba. Despois había que collerlo, despois chamaban de matalo, despois había que estrigalo, daba moito, era moito traballo. Moito traballo, había que estrigalo. Despois había que malhalo, outra vez. Despois había que quentalo no forno de facer o pan ou como fora. Despois había que matalo, chamaban de un mazote, de matar o liño, e había que matalo. Despois de matalo, chamaban de tascalo, así con unha tabrinha así treita, e tascalo. Despois había un couso con os dentes que lle chamaban un rastrelo, entón había que rastrelalo. E despois, dali, o que lle quería sacar, o mellor, a prima sacaba, o que non quedaba ali. Había que fialo, había que envolverlo, había que clarealo, había que volver a rebanalo, e despois tecelo, telar. Era moi complicado, moi traballoso. Quanto eu teño botado, eu soliña, que non tiña que me axudar. Os nenos, os máis velhinhos, tiñanmos buscar os pediños para lindar as vacas. Os días que facía bon, que os días de inverno non nos querían, nin nos viñan buscar, É claro, a vida miña foi bastante crítica, pero ao fin cheguei hoxe. Eran tempos duros, verdad, Justa? Moi duros, moi cruelos. E eu pasei bastante. Pero, sin embargo, houve polo mundo, pola guerra, por onde digo o meu home, que foron piores que pasei eu, que tiñan que escapar as vidas, tiñan que escapar a xente, como podían, mortos de fame, piores que a nin, non? Pero, bueno, eu para estar aquí tamén ben me chegou. Pois, quere engadir algo máis, Justa, a esta pequena entrevista que lle estamos a facer? Pois, non sei, parece que é o momento que non me acordo. Sí, se vou a falar, Dios me libre, pero como que non teño falta de poñer a explicar máis cousas, pareceme que está ben, non? Pois agradecemos de todo corazón que nos atendese, darlle as gracias sobre todo, e agora poderemos disfrutar un pouco de todo o que fai vostede. Pois muchas gracias. Pois causoume a chavaliña esa, a miña neta, porque o domingo, que ten un bar ali en Riga, pois estuvemos, fixa unha comida de 2 nenos. E fíxeme da xunta que pouco vamos, levanse moito, non, pero unha fecha e outra non se levan moito. Entón, dixo, bueno, había de facer a nena ter, miña pai mostrar, hasta que chega o día de cumpleanos do neno. E entón, veo aquí, toma, niña máis, así os familiares. Entón, estábamos comendo cantas para donde isto da miña filha tamén. Entón, dixemos, estábamos a nesa, estaba o home da que diga ali, estaba prestelado o xenro meu, e estaba a rapatinha esa, e por outro lado tamén estaba unha filha miña. Entón, falar, e dixo-me, abuela, por que non fai usted? E dixo, anda mulher, me vai dar que mani, daría moita vergonza, que vergonza. E dixo unha filha máis nova, estaba tamén a seu lado, dixo, mama, e que vergonza ser? Ainda era unha alegría para os fillos de ter unha malla así tan, que sei eu. Bueno, eu rinme. Díxome a chavala, vou a facer o pan. Dixo, bueno, mulher, estaba a ver. Puxenlle todo en broma, puxenlle todo en broma. Cando o lunes me chama e me dice que falei coa chica nesta forma. Madre mía. Pero está contenta, verdad? Sí, estou contenta. Bueno, entonces, antes, foi aquel día. Cando me daban a por el cielo, trabiei así un pouco porque aquí estuveron en obra, non? E tiña a casa toda sucia e tal. Entón, agora, se por que non me dixo máis axiña eu,
De tonta, que non me din cuenta que eu podo poñer para outra semana, pero naquela turbo non me din máis cuenta. Entonces, claro, díxome a chavala, abuela, se pois vete eu con eles. Despois ainda eu díxome aquí a tilla, e eu dixo, como vai ter mariluz con eles, que non pode ser, non sei que, non me digas nada, ela díxome así. Entón, a Catarina sí que me dixo, abuela, van a agradecer, van a tal, que se eu supa non me depois adiante. Claro que sí. Así mesmo. Non, te va a pasar de todo. Eu comprendo que para ti, e os meus anos, para min parece que foi unha presión, non? Sí, unha hazaña, sí. Sí. E a filla tamén axudou, que se a filla, a que estaba ali, bueno, moi contenta. O fillo que tiña en San Sebastián, fomos un día, hai 3 anos parece, a Ferrol. Dixenlle, andivo xa casa era de nós, e andivo comigo para ganchete, dixenlle, Carlinhos, e non che dá vergonza andar de ganchete con o vello hermano. E dixo, mamá, isto é unha honra para min ou para calquera tío, de ter unha madre así con esos anos espabilada como está. É unha honra moi grande, debemos estar moi contentos todos. Pasou. O outro día a tía que estaba ali tamén, foi a cosita a chorar como... Así bastante xeno, non? Pero é moi bueno. Se mamá, é unha honra para nosotros. Ademais da súa, para as cousas que dixo. Que todas estas cousas, a maioría delas, díxenas desde hai 5 ou 6 anos para cá. Dixen todo. E claro, mandei para San Sebastián, estuve aí a filla de San Sebastián, durante estuve en enferma, estuve bastante tempo, que non coidaron, e tal. E dixen un día, non sei, hai unha señora de aí do pueblo das Tontes, dixen, cando volva aquí, mira de estar ganchillando en casa e dime, mas me digas isto, que parece que me ofendes. E por qué? Porque me parece que, bueno, de mí non te está rindo, que só sei, pero, vaya, pero sí que volvín a ganchillar, sí que volvín a ganchillar, que fixen uns cestiños estes, que lles dan moita importancia, teña aqueles que teñan as torres, pois son para regalo. Por qué? Porque me teñen merecido. E con eso non pago nada, non? Con eso non pago que me teñen merecido. Pero danlles importancia. Entonces, como lles dan importancia, estou tranquila. Dese mesmo. Bueno, pois moitas gracias, Justa. Moitas gracias. Moitas gracias a ustedes. Que de logo, aparte disso, estou contenta hoxe, estou orgullosa. Sí, porque son cousas que quedan, non? É mesmo. Son cousas que para a semana ven meu filho de San Sebastián, a muller, a máis teñen 3 fillos. Entón, un está acabando a carreira de médico dentista. Outro non me acordo, unha carreira moi alta. O outro ainda está no primeiro, é así mesmo. É claro, cando vexan na televisión, a que señor que teño en Vilalba, a decir, ai, é que le niña máis. Van a estar moi orgullosos. É que le niña máis, se eu decía. Entonces, eu por hoxe estou tranquila. Os anos van pasar, os que tiñen atrás teñen os que pasar, non? Sí. É así mesmo. E así é que por hoxe estou tranquila. E penso que non va máis. Bueno. É así mesmo. Pois aquí queda o testimonio desta muller que de 92 anos, casi que 93, que como vostedes comprobaron é unha vitalidade asombrosa. Pois moitas gracias, A ustedes, moitas gracias, moitas salud, e grandes aprecios,